Moito frío e barro no circuito do campo da aviación de Monforte de Lemos, que acolleu o Campeonato de Galicia de Cross o pasado domingo día 8 de febreiro. Cunha alta participación de toda a comunidade para as categorías absoluta, promesa e júnior, e que tivo como grandes triunfadores os atletas Alejandro Fernández do Trial Run by Pedro Nimo e a Esther Navarrete do atletismo femenino celta, que se impuxeron con gran solvencia nas probas absolutas masculina e feminina respectivamente. O evento estivo organizado pola Delegación Lucense de Atletismo da FGA e o club local A Gándara de Monforte, en colaboración co concello da localidade. As nevadas 2 días previos deron paso a unha xornada fresca e con néboa nas primeiras carreiras, o que permitiu gozar dunha bela mañán de cross. Como xa ven sendo habitual, a primeira proba en disputarse foi a das Júnior feminino, onde a internacional Carmela Cardama do Comesaña Sporting Club lograba o título autonómico nun interesante duelo ca tamén internacional Luxía Pérez do Playas de Castellón. Ángela Fernández, tamén do Comesaña, lograba a terceira praza nunha das probas de máis nivel da matinal monfortina. Bos días, son Carmela Cardama, quedei campeona galega de campeonato outra vez categoría júnior. Foi un circuito moi bonito, aínda que moi duro porque facía moito frío. Tanto eu como todo o equipo da selección galega temos moitas ganas de representar a selección e a Galicia no Campeonato de España. Por clubs, título para o Comesaña por diante do atletismo narón e do atletismo femenino celta. A maior emoción da xornada estivo na proba júnior masculina, cos 4 primeiros clasificados disputándose ao sprint as medallas tras unha loita sen cuartel durante todo o percorrido. Dende o inicio da proba formouse un grupo compacto formado por algúns dos a priori favoritos como os lucenses Ivo Maseda e Iván Manso, Ero 12, Adrián Lago, Fernando Vales e Jorge Puig, entre outros. Según pasaban os minutos, veuse claramente que Ivo Maseda do Lugo Running Club era lixeiramente superior e lograba proclamarse campeón galego de campo a través na categoría. Completaron o podium Ero 12 do Riaferrol e Jorge Puig da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Na clasificación de equipos, o Club Atletismo Santiago foi o vencedor logrando o subcampeonato o Atletismo Negreira. Hola, son Ivo Maseda e quedei campeón gallego na categoría júnior nun circuito bastante duro contra uns rivais moi dignos e, bueno, nada, moi contento. Na proba feminina, ante a ausencia de Solange Pereira, vencedora na edición anterior, a céltica Esther Navarrete dominou a carreira de principio a fin, sen que a tudense Leticia Fernández a poidera poñer en apuros. Esther dominaba con claridade por diante da atleta do Ría de Ferrol, afincada en Pontevedra, especialista en distancias inferiores. Ao final, a viguesa sacoulle máis dun minuto a súa máis directa rival. Un pouco máis igualada estivo a loita polo bronce, que se resolveu a favor de Barcatoba, que superou a agora céltica Jenny Fernández. Salientar nesta proba a presenza da internacional Eva Arias, que en esta tempada decidiu voltar ao seu equipo de orixen e que de seguro será un bo reforzo para a selección galega. Hola, son Esther Navarrete Santana, me acompañan Leticia Fernández Barbosa e Barcatoba. Estamos aquí no Campeonato Galego de Campo a Través, en Monforte, acadando a terceira, segunda e primeira posición na categoría absoluta. O circuito foi bastante duro, con bastante frío, pero puidemos con el. Un bico dende Monforte. Por equipos, título para o Comesaña Sporting Club, que contou coa olímpica Ronsel Esteve nas súas filas, mentres que Ouren Running e o Atletismo SAR asinaban a segunda e terceira praza respectivamente. Xa na categoría promesa feminino, a internacional Jenny Fernández do atletismo femenino celta lograba un novo triunfo para o seu palmarés.
nunha proba onde Rocío Rodríguez da Sociedade Ginástica de Pontevedra era segunda e Eva Cid do Comesaña Sporting Club terceira. Por clubs, triunfo para a Sociedade Ginástica de Pontevedra e segundo posto para o atletismo femenino celta. Hola, soy Jennifer del Masoa, acabo de quedar primera promesa y cuarta absoluta en un circuito, la verdad, muy duro, pero bueno, es lo que hay en un circuito de cross. La verdad me encontré muy bien y nada, que espero que los crosses sigan siendo así de divertidos y muchas gracias. Pasada a 1 do mediodía, co ceo xa totalmente despexado e con temperaturas máis suaves, deus a saída a proba masculina, a máis numerosa de toda a mañá. Por diante 5 voltas nas que os favoritos marcaban o ritmo dende os primeiros compases. Aproximadamente na mitade do percorrido, Manuel Hurtado, con algúns problemas físicos, abandoaba a carreira e deixaba a vitoria nun man a man entre Hassan Lequili e Alejandro Fernández. O ourensano Alejandro Fernández, agora nas filas do Club de Corredores de Pedro Nimo, non deu opción a ningún dos seus rivais e aproveitou a ausencia do santiagués Pedro para proclamarse campeón de Galicia por diante de Hassan Lequili do Ouren Running e o seu compañeiro de equipo Aka Sadao. Maila, as súas condicións de estranxeiros levou a que subiran ao podio do campeonato galego a Antonio Serrat da Sociedade Ginástica de Pontevedra, primeiro promesa, e Javi Paredes do Ouren Running. Hola, buenos días, soy Alejandro Fernández y me acabo de proclamar campeón gallego de cross por primera vez en mi carrera deportiva y bueno, muy contento de obtener este título en una de las pruebas con más tradición en el atletismo gallego y suceder en el palmarés a mi referencia y gran amigo Pedro Nimo, en un circuito duro, embarrado, pero bueno, muy contento con este título. Un saludo. Unha lesión impediulle intentar revalidar o seu título para entrar aínda máis na historia como o único heptacampeón galego de campo a través, pero a marxen da súa baixa, o santiagués Pedro Nimo gozou onte dunha xornada prácticamente redonda na cita autonómica que se celebrou en Monforte de Lemos. O club que fundou e do que é o alma mater, o Tri and Run by Pedro Nimo Club de Corredores, dominou con autoridade a carreira absoluta masculina para alzarse co seu primeiro título galego de cross por equipos. Por diante do atletismo SAR de Santiago e do Atletis Smodi de Vigo. Por último, na categoría promesa masculino, o xoven triatleta enrolado na Ginástica de Pontevedra, Antonio Serrat, logrou impoñerse aos atletas do Real Club Celta, David Santos e Gonzalo Vasconcelos, que lograban a segunda e terceira praza respectivamente. O Comesaña Sporting Club lograba a clasificación por clubs por diante do Sampaio da Estrada. Bo campeonato organizado polo Club Local A Gándara, o Concello de Monforte e a Federación Galega de Atletismo, na que os vencedores individuais de cada unha das categorías recibiron un reloxo da xollería Camilo que se estreaba como colaborador da FGA. E os vencedores absolutos unha viaxe de mans da Caixa. O director deportivo da Gándara, Rubén de Vicente, destacou a importancia do campeonato. Estámonos aquí xa rematando no Campeonato Gallego de campo a través que se celebrou este ano 2015 en Monforte de Lemos. Antes de nada, ahora que xa rematou todo, quero darlle as gracias ao Concello, á Federación Gallega de Atletismo, todos os membros que nos viñeron a apoiar este día, e tamén moi especial ao Club A Gándara por a colaboración que tuvemos todos. Acabei moi contento sobre todo o tema personal deste campeonato, xa que a xente me apoiou moito e resultou moi interesante. Tuvemos moi bon día, que é moi importante. Nada, espero que se repita a experiencia e darlle as gracias a todos os atletas que participaron, darlle a enhoraboa. Espero que se vayan contentos de Monforte. E bueno, adiantar que sepan que estamos desde o club e desde o Concello intentando, si damos organizado o Campeonato Gallego de Media Maratón para este 2015 que se celebre en Monforte.
Moitas gracias a todos e hasta a próxima. Tamén o alcalde de Monforte, Severino Rodríguez, atendeunos ao final da xornada. Foi unha verdadeira satisfacción poder colaborar ca Federación Galega de Atletismo na celebración deste Campeonato Galego de Cross en Monforte. Espero que o circuito se adaptara ás necesidades que os atletas necesitaban. Nos o fixemos con todo o cariño do mundo e, desde logo, desexar que tanto os atletas como os visitantes leven un recordo extraordinario da nosa cidade, que se volcou e está disposta a seguir colaborando ca Federación, porque consideramos que o deporte é algo elemental na vida das persoas e que contribuye a que teñan unha mellor calidade de vida, que en última instancia debe de ser o objetivo fundamental daquelas persoas que temos responsabilidades, e desde logo desexarlle moitos éxitos e moita sorte á Federación Galega de Atletismo. A falta do campeonato de veteráns que se disputará na Pobra e o escolar de Monterrey, Galicia pecha a tempada de cross, cas vistas xa no Campeonato Nacional de Clubs con New Balance de primeira opción, e onde se perfilará definitivamente a composición da selección galega que participará no Campeonato de España de campo a través por autonomías, que terá lugar en Alcobendas o 15 de marzo, onde Alejandro Fernández e Esther Navarrete serán, con toda a probabilidade, xefes de fila. Makes me wanna surrender and wrap you in my arms. No, I try to live without regrets. I'm always moving forward and not looking back, but I tend to leave a trail of death while I'm moving ahead, and so I'm stepping away. Cause I got nothing to say. Feels like it's coming. It feels like it's like a coming of age.